fragmento dun relato do meu libro Latexar do barrio. O relato en sí titúlase tamén O Latexar do barrio. Trata sobre o que trata basicamente a miña obra publicada, que é sobre vivencias e conflictos na sociedade real, neste caso nun barrio, que é claramente identificable. Eu creo que reflicte, xa digo, bastante ben o que pretendo coa miña obra. A Curros prestáballe percorrer o barrio a modo, contemplando os seus habitantes cunha resignación que non checaba sequera a curiosidade. No seu estado somnolento seguía avanzando como por inercia, e captaba os diferentes estímulos, mergullado na pátima pretemosa que lle embargando as meniñas dos ollos. A súa esquerda, algunhas partes da fachada da escola de música estaban negras, estranguladas de humidade. Alguén chantara un grafiti en riba dos debuxos dos instrumentos. Non obstante, a clave de sol mantiñase intacta. Deixara de chover. Un camión esperexía un fume denso. En fronte da froitería, unha muller case anciá recollía do lixo unhas verduras medio podres. O sábado tiraban refugallos. Un señor espelido, de bo porte, pasaba o seu carón termando da correa dun canciño. O cheiro das verduras espallaba un vapor de fragancia intensa. A cara da muller era todo engurras. A súa ollada carecía de pudor. Era unha ollada abrupta, incerta. Dende que tiña memoria, Curros lembraba a contrario do peche de supermercados remexendo nos contedores. Non era a única. No lusco-fusco do barrio, había máis como ela. Un bus baixaba entre colexio e igrexa. Estorbado por un auto mal aparcado, houbo de dar un chifro. 4 ou 5 señores con bolsas de pan ou xornais ficaron a observar as manobras. Unha vez liberado o espazo, ao dar a curva, os baixos do bus case tocaron o chan. Un dos señores que contemplaba a operación fumaba un cigarro á porta dun estanco. Ao se restablecer a calma, guindouno. Un rapaz circulaba xexeramente lento, nunha bicicleta moi pequena para o seu tamaño. Enchoupado por completo, vestía a camiseta dourada dun equipo de baloncesto. Na súa lánguida indiferenza, parecía deleitarse aspirando as emanacións do bus. Curros ponderaba as circunstancias cunha rara lucidez, como se fosen alleas a si propio. Deste xeito, quería percibir nos seus paisanos ese nefasto inmobilismo, esa cativeza de anelos, esa ausencia de horizontes, alén da prosecución instintiva da existencia. Un manto de pesimismo atávico que apreixaba o barrio esgazándolle por vir. Mais, na verdade, non se albiscaba a saída posible. O tempo transcorrera empedernido, ficar atrás desta outra volta. Nada lle restaba a Curros dos devezos da mocidade. Dous vellos cumprimentábanse facendo agardar unha rea de autos ante un paso de peóns. As súas verbas chegaban diáfanas a Curros, como levitando no interior de pompas de xabón. Abrígate, Xosé, que fai frío. O frío non se fai, Manolo, que xa ben feito. Pois tamén tes razón. Os risos dos vellos apagáronse devagar. A igrexa, á esquerda, recendía a lentura. Linguas de humidade reptaban pola fachada, marcando trazos escuros na pedra conglomerada, de cor violeta. Os seus feitíos aguzados, estendéndose dende o campanario, dende os flancos, semellaban vaguas. Pingas de choiva volvían precipitarse sobre o pavimento. Nas formas recortadas do ceo de novo azul, entre as arestas dos edificios que o marcaban, presentíase o bruar infinito do océano. Un arco da vella diseminábase ao lonxe. Por intres, a viveza das súas cores figuraba crevar a desesperanza en torno.